somos membros da Asociación de Gaiteiros do Irixo. Bueno, estamos no día do evento, a terceira bullada de outono, que, bueno, este ano temos varios grupos variados aquí da zona da contorna. Sí, están as faíscas, ahora mesmo están tocando as xerizas de parada, non? Bueno, está a banda de Carballeira, están varios grupos, non? E, bueno, este ano decidimos cambiarlle o nome, non? Por bullada, porque é un termo popular aquí do Irixo. En outros sitios pues, serán, Foliada, Piadeiro. E nada, pues un pouco eso, tivemos un obradoiro tradicional de baile galego ahora un poquinho antes. Non sei, bueno, ao final a idea é esa, pues, recuperar un pouquiño esas festas de música baile tradicional que se facían aquí no Irixo antiguamente, na época dos nosos abuelos e así. Esta é a terceira edición da nosa bullada de outono. Bueno, ao final é unha actividade cultural importante no concello porque reúne a moita xente, non só daqui, senón tamén de fora. Bueno, ao final é unha forma pois, de atraer tamén a música e o baile tradicional a este concello, bueno, de facer actividades diferentes, abertas a todo o público, na que esperamos que todo o mundo disfrute o pase ben, esperemos seguir celebrando isto por moitos anos máis. Temos tamén, bueno, algúns colaboradores, non? Como Covarelo, como, bueno, a Deputación de Ourense, o Concello de Irixo, non? Que nos deixou o pabellón. Non sei que máis bueno, ao final, pois, sí, con todos esos colaboradores e aparte toda a venta de merchandising que temos, de rifas, pois é unha forma pois, tamén de darnos a coñecer como banda de gaitas, como asociación de gaiteiros. Bueno, esperemos que chegara moita xente